A terceira vaga de contaxios por COVID-19 está afectando en maior medida aos concellos da comarca Ollaumia. Os municipios presentan uns números de positivos moi altos, sendo os concellos máis afectados os de Catoira e Moraña con 34 e 26 casos respectivamente. As dúas vilas sitúanse agora no nivel máximo de alerta sanitaria. A situación nestes momentos en Moraña é un pouco preocupante. Estamos ahora mesmo con 26 casos na página oficial e realmente me preocupa a situación. Entonces, desde estes momentos estamos xa tomando unhas medidas. Catoira foi un privilexiado durante todo este tempo, desde marzo, sin casos, e que agora, en este momento, somos un ayuntamiento máis de Galicia no que estamos perimetrados, non? Este nivel de alerta supón o peche perimetral e restriccións de ocupación nos comercios e establecementos hostaleiros. Supón un trastorno importante para o desarrollo das actividades tanto municipales como a dos propios veciños. Temos que tomar unhas medidas e así xa estamos tomando. Como hoxe tamén celebramos xa unha reunión de seguimento ca Policía Local, cos voluntarios de Protección Civil, ca Secretaría do Ayuntamiento, para decidir cales son as medidas que temos a tomar. Os dous concellos xa enviaron un escrito a todos os veciños para informar das medidas a adoptar para frear a expansión do virus. Tamén se puxeron a disposición dos contaxiados para axudar coa compra de comida, medicamentos ou outros servizos necesarios. Rogolle aos veciños que cumplan, pero tamén aqueles veciños afectados con esta enfermidade que se comuniquen co Concello solicitando o que crean conveniente para a axuda a paliar a pandemia. Que, por favor, que cumplan as normas que recomendamos neste folleto que hoxe acabamos de enviar á casa, e que son, basicamente, evitar o contacto con persoas non conviventes, que usen ben a mascarilla e o gel, e, ademais, que se manteñan na casa o máximo de tempo posible. Nesta situación de alerta sanitaria tamén se sitúa de novo o concello de Meis. A vila conta na actualidade con 28 casos activos.